O alcalde de Carballedo fixo unha valoración positiva do obradoiro Penaventosa que remataba o pasado día 28 de decembro. Un obradoiro que cumpriu un obxectivo principal, servir de formación para as 20 persoas que participaron no mesmo. A valoración do obradoiro é positiva, porque os obradoiros de emprego non só están para fazer obras, sino que teñen outro obxectivo fundamental, que é o que os alumnos traballadores se formen. E eu penso que nesta ocasión, pois, que como noutras tamén, non? Que adquiriron ou tiveron unha formación importante, e de feito nos que tivemos antes, a gran maioría deles atoparon traballo, e esperemos que isto, sin as épocas, como todo o mundo sabe, son difíciles, pero que podan ter ociosa, que lle servira este ano de traballo, aparte de facer as obras que se encomendaron, que lle servira como formación para que podan atopar un posto de traballo. Ademais da formación dos traballadores, un dos acometidos do obradoiro era a remodelación e mellora das piscinas municipais de Carballedo situadas na Barrela. Unhas obras que deron comezo co Penaventosa. 20 persoas repartidas en 2 módulos, albanelería e carpintaría, traballaron na reconstrucción das instalacións de baño e no entorno das mesmas durante un ano. O obradoiro de emprego contou cun investimento da Consellería de Traballo de 480.000 euros destinados a soldos de traballadores, monitores e equipo directivo. Pola súa banda, o Concello aportou os materiais necesarios para levar a cabo a obra, un investimento que pode achegarse aos 250.000 euros. Non podo falar xustamente nestes momentos, porque están facendo as sumas, pero, bueno, supoño que do orden de 250-300.000 euros só en materiais, porque, bueno, as piscinas e o pabellón e todo isto, son obras que requiren a utilización de moitísimos materiais e, sobre todo, materiais que son caros, non? E, bueno, non podo precisar xustamente a cantidade, porque non me pasaron das sumas que se están totalizando, pero, bueno, cantidades importantes sobre esas cifras que digo. Esta mañá chegámonos ata a zona para ver o estado no que se atopaban as obras. Case acabadas, pero non totalmente, faltan pequenos detalles, entre eles remates nos 2 vasos de baño e na zona de solarium. Tamén falta acabar de colocar madeira, traballos que levará a cabo o Concello. Quedan uns pequenos detalles que vamos que por debido a diversas circunstancias, por o tempo, por unha serie de cuestións, non demos rematado absolutamente todo, pero, bueno, quedan pequenas cousas que remataremos nós ahora coa Brigada de Obras Municipal nestes días. Polo que Llebra asegura que as piscinas de Carballedo estarán en funcionamento no verán deste ano. Por suposto que se dixo en algún momento que ao mellor este ano xa funcionaba a piscina, bueno, estas cousas sempre suelen decirse, pero desgraciadamente non se consiguen, pero que si é certo que para este ano, por suposto que sí.